Sempre Abril nace para conmemorar os 50 anos da Revolución dos Cravos e os 500 do nacemento de Luís de Camões. Unha obra, esta coletánea, magníficamente dirixida por Graza Amiguiño e editada por Andrómeda Senlleira. Formo parte dela e eu estou moito feliz e moito emocionada de estar aquí entre tantos artistas magníficos. Bueno, participo con 10 cantos para facerlle unha chiscadela ao noso querido Luís de Camões, bendita humildade. E no canto número 1 titulo O cravo heroe. Vouvolo ler, pero necesito facer uns matices antes para que o entendades en toda a súa dimensión. Primeiro, quen é Celeste Caeiro? Que pasou e por que o cravo é o símbolo da Revolución de Abril? Imos ver. Celeste Caeiro é a empregada dun restaurante que cumpre ese día un ano de apertura. Entón, os seus xefes teñen alí cravos para regalarlle aos clientes, pero visto o panorama e o cariz que están tomando as rúas, con carros de combate, con todo o pobo alí sublevado, inda que de maneira pacífica, pero sublevado, pois os xefes deciden que non van abrir o negocio. Polo tanto, dinlle: Celeste, imos pechar, vaite, e colle se queres tamén leva algunhas flores contigo. Celeste recolle algúns cravos e lévaos nun mollo con ela cando sae da tenda. Pensa irse para casa onde estaba a súa nai, que era galega, e a súa filla, pero como ve todo tan tranquilo, o pobo non ten medo, entón pregúntalle a un militar que é o que está aquí a acontecer. Entón o chico dille: pois estamos facendo unha revolución. Estámoslle dicindo que non aos tiranos, á sumisión e á pobreza. Temos que recuperar a liberdade. Por certo, tes un cigarro? Entón ela dille: ah, non, eu non fumo, mais teño un cravo. Si queres, eu podo darcho. Un cravo, dáselle a cualquier persoa. Entón, el recolle o cravo e ese momento máxico, idílico, sublime e maxistral, único, no que el pon o cravo dentro da espingarda do seu fusil, marca esas fotos emblemáticas que todos coñecemos e que temos na nosa mente como a Revolución de Abril. Efectivamente, Celeste marcha para casa e cando chega, dille a súa nai que mire pola ventá e cando ve a súa nai, ela e a súa filla, as tres mulleres, as tres xeracións, miran pola ventá e ven aquela multitude cos fusís que son verdadeiramente caraveis vermellos, vale? Entón, eso que podría ser sangue é unha flor. Bueno, pois ese símbolo tan potente da Revolución dos Cravos quedou en todos aí marcada. Vivirámolo ou non, que é o caso de moitos que non o vivimos, loxicamente. Tamén hai que decir que é unha revolución pautada e marcada por música, é dicir, íbase dando na radio distintas cantigas, distintas cancións, soa distinta música que lle vai indicando como posicionarse o exército, que está todo coordinado por os altos cargos, capitáis xerais, bueno, todo, pero vanse colocando e van marcando as cancións que saen que todo vai indo ok, que todo está indo en orde. Así que unha das que xa di que todo vai ben e depois do adeus, é a que xa hai que cantar na rúa con todos eles postos en armas, é a Grándola Vila Morena, que representaba esa cidade modelo a que todos querían copiar e que querían que Portugal se lle asemellara. Ese Portugal libre de dictadores e de tiranos. Agora penso que estamos en condicións de entender este poema, O cravo heroe. Tan amoroso disparo lanza a boca do fusil que un bico de caravel liberta o pobo en abril. Grándola, Vila Morena. Escuda a paz o exército da pouta déspota e vil, de quen somete aos humildes que ceibes queren vivir. Terra da fraternidade. Un canto espalla no vento cada abrazo liberado. E depois do adeus é a clave, música en sinal pactado. O pobo é quen máis ordena. Celeste. Chega á súa tenda que celebra aniversario con flores para os clientes para ofrecer de agasallo. Mais a rebelión na rúa e a sensación de caos fai que pechen o negocio e recollan amangados. Ela vai cos carabeis apretadiños nos brazos, vermello pétalo, ardor, non é sangue derramado. Leva a grandiosa muller sobre o corazón o ramo que arrola coma un meniño, un heroe enfeitizado. Estremecido e ansioso, quizás nervoso, asustado, un militar preguntoulle se pode darlle un cigarro. Eu só teño carabeis, se queres un, podo darcho. Cando o mozo da escopeta chanta a flor dentro do cano, nace en luz de primavera a revolución dos cravos. Centos, miles de corolas sobre as armas van danzando, ríos de homes e mulleres no épico país do fado. Novo tempo marca a xesta deste poema calado. A voz do silencio clama no fusil en flor preñado. Miña nai, dende a xanela, mire o meu pobo enramado. Aínda engroado coa lembranza, que será daquel soldado? Dentro de min a saudade. Viva Portugal. Viva a liberdade.